cheas de xesta, eran rellenadas con xesta, e a mañá cando te levantabas, aparecías nas espaldas un tatuaje moi bonito, marcado, das xestas. Todo cheo de ratos. Dunha vez pasoulle un rato por a cara e dice así, debeu estar na neve que levou os pés fríos. Piollos e ladillas son tamén outra ameaza para a vida dos obreiros nos barracóns. Había chinches a mazo, a chinche, as ladillas teño contado casos de chavalas que iban a bailar, en pleno baile, pois nas cejas, se te fijabas ben, había algunha que hasta nas cejas tiña ladillas. A ladilla é como o carracho, plantase no medio do pelo e vese a parte do cubo salida para fora. Un día de sol, un domingo, que estaban parados, decidiron entrarlle a saco ás ladillas e decidiron raparse as partes de vello do pubis, po cual sacaron unhas cuchillas de afeitar daquelas palmeras que había, afiáronas nuns vasos e empezaron a rascar máis que a cortar, a rascarse as partes. E despois, para acabar coas ladillas, frotarse esas partes con queroseno, que eran o que tiñan para os candiles. E cando se empezaron a frotar, pois baixaban a rolos polo medio das pedras para baixo e a metelo cunha agua, porque ardían, vamos. A cura foi radical. Non se ganaba para o pan que se comía. Que vindalo unha vez me dixo o capataz Manuel, se vendes a merenda, faz máis cuartos que vir traballar. Eu digo, sí, de acordo, vendo a merenda, pero despois, que lle pasa ao meu estómago? Se non como morro. Eu son dichoso dende que me casei, porque collí unha muller que era unha virgen para mí. Eu antes pasei moi mal, e quería moi mal. Eu ainda marchei á guerra, que era 30 e tantos meses, e meu pai que estaba chorando por mí, que era o único que lle daba algo de vivir. Era o único que traballaba, que ganaba 5 duros na vía para comermos e criar os irmãos. Que lle parece? Aquilo era unha esclavitud que hoxe non habería quen a poder aturar ningún ser humano. A esclavitud que pasamos nós entonces. Para min foron os máis malos da vida. Os máis malos anos que pasei na miña vida foron aqueles anos. Trabajando con los martillos se hacía tantísimo polvo que no se veían unos a otros. Se salían hasta con un dedo de polvo en la cara. Algunos se caían, se mareaban, se tenían que auxiliar unos a otros. Eu andaba de caballista. E eu vía que tiña que quitalos todos os días, 2 ou 3 homens no alto do bajón dos escombros para fora. Cago na flor. E un día tamén fun eu, dixen, pois a ver, hostia, a pouco máis non chego a casa. Joder, tragaban polvo a mansalva, chupaban polvo como le daba a gana. E claro, a xente, hasta a ignorancia que tiñan, le gustaba salir así todos emburrallados, porque decían que ganaban máis que os outros obreros, os barrenistas. A xente ignorante, pois todos querían ser barrenistas. E para presumir o pueblo coas mulleres e coas mozas, pois viñan todos enfarelados coa aquela merda daquel polvo da pedra, que parecían verdadeiramente mineros. Que despois veo o malo. Xa empezaron os ronques a atascarse de polvo, de borrallo, e non se sabía por que era de que viña eso. Isto foi un desastre. Así morreron os homes todos novos. Quedei eu
aquí neste pueblo quedei eu de casualidade. Moitos. E ainda está morrendo, Mas se morense, eu cando entrei na oficina, lle dixen, bueno, me falta un papel cos días que tiño traballados. E foi claro, mirou, así que mirou os papeles, mirou así para min. E dixo, usted está vivo? Dixen, pois estou, porque se non estuviera vivo non viña aquí. Dixo, imposible. Dixo, imposible. Os días que usted ten traballados na vía, imposible que estive vivo. Porque xa levaban morto, bueno, moitos. E dixen, pois estou. 7 anos, 6 meses e 15 días. Non se sabía de que morrían. Sabíase que morrían, que decían que morrían do mal da vía, pero nadie recibía nada, non pagaban nada. Dicían, mira, tal, morreu do mal da vía, pero entonces as viudas non recibían unha peseta. Aquí se llamaba el pueblo del Requejo de las Viudas, porque hubo 60 viudas, todas jóvenes. O descoñecer a enfermidade que sofren os carrilanos, os tratamentos médicos son sempre aventurados. Moitas veces combátese como se fora a contagiosa tuberculose. E acórdome como se fora hoxe, tiña 5 anos. Meu pai estaba na cama, enfermo, entonces queríame enseñar a ler. E claro, non me quería deixar chegar a él. E para me enseñar a ler, pois tiña unha vara así grande, mellor 2 metros, non sabe, porque ele tiña aínda medo a distancia que estaba, que ao mellor me iba a contagiar. E íbame enseñando así os renglós, así como decía, así onde íbamos, e así. Depois eu dicíalle, pero por que non pode ir aí onde a ti? E dice, pois porque non. Dicía, outras nenas van ao colo de seus pais, non, eu non podía. Porque a mí non me colle no colo, meu pai. Entón, eso a mí facíame, e quedoume de verdad grabado. Foi duro, moi duro. Morían y no se sabía de que morían, porque no se sabía lo que era la silicosis. Silicose. Pronunciar aínda hoxe esa palabra maldita nestas zonas do ferrocarril provoca un repentino asalto dos peores recordos dos traballos na vía. Houve aquí fulanos que cando o médico lle dixo que tiñan as silicoses, eu creo que ao cabo dun ano ou ano e medio, que morreron, ca pensión que colleron. Me cago en Dios, cando me dixo, puxeme medio tolo. Xa nin quixen saber nada, nin quería ir ao médico, nin quería nada. Xa me cago en Dios, como sabía o que pasaba xa, porque xa vira que morreran moitos, deso dixen, pois a min que me queda. Dixen, bueno, pois acabeime, para morrer cualquier día, como os outros. Porque ademais a moita estaba no pueblo. Meu pai tamén morreu deso, das silicoses. Ter o traballo no túnel ao lado da casa. O que parece ser unha vantaxe esconde en realidade unha trampa letal. A silicose fai estragos nos povos moi próximos aos túneles porque ao camiñar pouco diminúe a posibilidade de expulsar dos pulmóns o po mortífero. Como eu non sabía, os homes todos como eu non sabía. Eso non hai volta, os túneles. Identificada a enfermidade e a súa orixe, moitos carrilanos que morreron do mal da vía son desenterrados para certificar que a silicose é a causa do falecemento e para que as familias poidan cobrar unha pensión. Aquí nesta tumba está enterrado mi padre que murió de silicosis. Hubo que desenterrarlo
por orden judicial y le hicieron la autopsia, porque había que pues una cosa que entonces se hacía de esa manera, había que sacarle las vísceras, los pulmones y eso para saber si tenía silicosis o no. Yo recuerdo de pequeño que veníamos a esta tapia a ver los desenterramientos que hacían a los cadáveres de la gente de aquí del pueblo. Entonces a nosotros nos echaban porque aquello olía tremendamente mal. Ya digo que chovía a base de ben. Cando nos chegamos xa tiñan a tumba aberta, pero claro, non se sacou hasta que chegou o xuez. E de coña decía eu, Abelardo, mira que ben huele. Despois de 5 días enterrado naquela cantidad de lodo, de auga, de terra, estaba aquilo feito unha calamidade total, non se enteraban de nada. Era un poco molesto eso, pero había que hacerlo. Claro, había que hacerlo porque para justificar tenía que desenterrarse el cadáver. Sí, y nos quedaron, para mi madre y para mí, 228 pesetas con 12 céntimos. El que trabaja en el túnel no tiene amor a la vida. Yo como también trabajo, no sé si me mataré. Llevo pena de mi novia, solita la dejaré. O traballo no túnel é unha ameaza mortal. Sen embargo, tamén hai historias con un final feliz. Éramos novios e entonces el andaba co martillo nunhas trincheras aí no túnel e eu entereime e díxele, mira, ou te deixas o martillo ou nos deixamos nós, porque non quero que aos 2 días ou aos 2 meses ou ao medio ano ou cando sea te pase o que le está pasando a todos. Claro, tú non querías que anduvera con martillo, que lo facía mal, e entón dixésteme que o deixaba o martillo ou me deixabas tú a mí. Entón eu, como te quería moito, pois tú deixabas o martillo. Claro, entón, claro. E así foi, e ao pouco tempo casémonos, claro. Todos os que traballaron nos túneles morreron de silicosis. O meu marido a este non afectou nada, porque tuvo que marchar á guerra, que foi o que salvou. Historias de supervivintes, enfermos e mortos. As obras da vía van achegándose por fin ao seu remate, 30 anos despois de teren comezado. Espero del alto espíritu patriótico de todo el vecindario se adhiera con entusiasmo al recibimiento de su excelencia el jefe del Estado. El lunes 1 de julio, ventanas y balcones estarán engalanados. Todas las calles deberán estar barridas, haciéndolo cada vecino frente a su portal. Para poder asistir al recibimiento, se cerrarán todos los establecimientos.
Puebla de Sanabria, 28 de junio de 1957.